Este vídeo provén dun directo feito na miña canle de Twitch. Seguídeme en Twitch para non perdervos nada. Link na descripción do vídeo. Estáme saltando a intro do xogo e non me deixa saltala. Isto preocúpame. Imaginadevos que se me acaba de borrar a partida. Vale, non, está a partida aí. Igual por algunha razón, porque, claro, é un xogo que tuvo seus bugs. Como xa dixen, é un xogo que foi feito por unha persoa sola. Entón, ao final, mira, de feito, creo que estaba na versión 0.1.1 no anterior stream. Agora está na 0.1.3. Correxeu certos errores e tal, estuve lendo algún parche. E máis, creo que reduceu incluso a dificultade do segundo boss que vencín eu no anterior stream. Bueno, creo que corrigeu problemas que había, máis que nada. Pero creo que o facilitou un pouco o combate. Digamos co arreglo ese. Igual con eses cambios que fixo, afectou ao tema da intro. E por eso igual me tuven que tragar outra vez. Porque eu abrín o xogo varias veces e só me saleu a intro a primeira vez que o abrín. Non me sale, non o tuven que comer sempre. Ahora que si cada vez que arregla un fallo, ou varios, ou, bueno, cada vez que saca un parche, a intro é inevitable, tamén ten collóns. A mí o que me fai gracia é que instintivamente o stick analóxico dereito suélelo tocar para cambiar a cámara, pero neste xogo úsase tanto un como outro para mover o personaxe. Entonces, se con un stick vou para adiante e co outro para atrás, fai que vai andando. Bueno, fai que vai andando cara ao lado, cara hacia un dos lados, pero cousa que podemos ir andando simplemente se movemos o stick un pouco, sin necesidade. Bueno, a ver se me aclaro onde estaba. Na última partida, bueno, como acabei no primeiro stream, añadíasenos este personaxe, a Hikari esta, que ten un bastón que crea aí remuiños de vento. Entón, con esta hora non sei onde hai que ir. Non sei se este ao final acaba tendo unha espada, supoño, pero bueno, parece que de momento non lle chego a hora. Hai que ir ao norte, non ao sur. Vale, pues xa nos axuda un pouco esa información. Creo que tiñamos que ir por aquí. Vale que aquí creo que o obxectivo foi ir detrás da tipa, porque aquí a recoñeceu. Bueno, por aquí creo que non vou a ninguris. Creo que tiña que ir cara á dereita, non? Eu aquí perdendo o tempo, non pasa nada. Por non variar, Pois nada. Vamos para baixo. Bueno, aquí non sei se me deixa... Parece que non me deixa alugarme aquí. Pero bueno. Vamos avanzando e a ver se hai algún sitio que me deixa ir. Vale, aquí agora cambio ao norte outra vez. Vale, aquí hai unha... Creo que é area, a mellor co bastón. Non fastidies que non podemos pasar. Como chegou a aparecer este pedusco aquí? Habría que avisar a xente de Mori. É verdade, coa súa maxia explosiva podrían facer estallar a rocha. Bueno, estou par. Ao mellor será esperar a que alguén lle avise mentre nós non facemos nada. Mítico. Que é Mori? É unha cidade ao oeste de Minami. Que remedio, vai nos ir tocar a nós. Pois un clásico. En Mori saben lanzar explosións que podrían facer estoupar a rocha. Ao mellor será esperar a que alguén vai a Mori mentre nós non facemos nada. Un clásico. Vamos, que... A ver, xa se vía que era unha pedra aí, un pedrusco,
pero hasta por un momento cheguei a pensar que dixe, a ver se se trata de area e o podo quitar co tornado este. Non houbo suerte. Teño que ir dar a volta e pegarme a paliza. Pois nada, teremos que ir a patita, andar un pouco bastante. Ah, mira, se pulsa o botón B tamén se pon a andar. Curioso. Boleto ganador é o 4869. Nadie ten o número 4869. E tocoulle. Ao final tocoulle. É gratis porque lle devolveron os cartos. No. Oh no, isto animará a seguir derrochando cartos. Buah. Así que ganaches esta espada. Pesa moito. Axudasme a poñer. Non vas a poder levala. Que si, ti ponme a espada. Na espalda, va. Quen non entendeu este guiño? Que bueno. O guiño a Dragon Ball, cando Yancha lle reventa un dos tus. Mi má, non pode andar o puto fulano, E non podo ir ao menú. Non podo facer nada, non me deixa. Non me deixa facer nada, what the fuck? Non podo nin falar. Supoño será un momento que dirá, mira amigo, que non podes ca espada. Que non podo facer nada, o sea, non me deixa nin ir ao menú Start, nin cambiar de personaxe, nin nada. Vamos a ver se ao chegar ao límite me fai algo. Porque se non... Ou é un bug do xogo. Vayamos ao oeste a que rompan esa rocha. Vale, ahora de repente... Hostia puta. A ver, espera. Agora anda normal. O sea, xa se fortaleceu e agora xa é capaz de levar a espada. Temos que coller un barquiño destos, non? Oye, Hikari, ti tamén perdiste esa memoria ao cruzar o portal? Como? No, para nada. Ainda que sufrí un dolor de cabeza moi forte e mareas. O xa o outro día vin a un empleado de Ghost salir dun portal como si nada. Sigue me parecendo surrealista que veñades do outro mundo. Por que tedes forma de humano igual que a nós? É verdade, incluso falamos o mesmo idioma. Hai tantas preguntas que necesito facerlle ao meu pai. A ver se vai ser un mundo feito polos fulanos este. Bueno, teño que ir pa dereita. O sea, estaba navegando e ao final acabo no mismo sitio. What the fuck? A ver se me deixa baixar. Aí está. Hai un micho aquí. Bueno, un fulano con cabeza de micho. Adentrouse nesa erva que parece un monte. E aquí hai como unha especie de aldea. Vamos a ver que nos depara aquí este. Ajá, esto soame. A árbore esa sale no... Bueno, non sei se no tráiler. Mori, bosque encantado. Este que é o lugar que decía. Aí está outra fumando xa. Con que hai que falar para quitar aquela rocha en Oasis. Estás fumando?
Eso é malo para a saúde. Que tes na boca? Porque sae fume. Cando hai un incendio tamén te acercas a respirar. Deixádeme en paz. A verdade é que me mola o humor característico de Guincho. Por culpa do teu fume agora estou vendo unha rata xigante. Solo é tabaco. E aquilo non é unha rata de verdade. Non son unha rata, son un gato. Anda que non hai diferencia. Vímolo antes de camiño hacia aquí. É un habitante de Gatovia. Moi ben, pero a quen pedimos axuda para reventar a rocha? Certo, a cidade debería ter un dollo, pero temos aí. Ai, mi madre. Vamos a ver, non hai nadie aquí. Será a casa do Micho. É a pintura dunha muller de mediana edade. Pódese ver a unha nena sorrindo. É un diario persoal, queres lelo? Pois claro. Día 214, todavía din que non foi a miña culpa, pero estou seguro que podría haber evitado o accidente. Vale, sale sempre o mismo día. Vale, setas por todas partes. Conexión á tenda, podemos ir mirar a obra que venden. Se queremos preservar a árbore, hai que parar antes de que o dano sea irreversible. Antes o árbore era máis pequeno. Árbore. Se seguise crecendo nunca quedaremos sen madeira. Hai que encontrar a forma de gastar menos madeira. Se se proíbe talar a árbore, moita xente quedarase sen traballo. Vale. Non me preguntes por libros, que non sei nada. Lol. É un libro sobre pirotecnia. Un libro sobre chistes malos. Un libro sobre pirotecnia. Al igual hai que volver aquí despois, quen sabe. Un libro sobre animais, un libro sobre cociña. Nada que facer aquí de momento, polo que pinta. Bueno, aquí sabemos que hai 3 cofres, aquí vemos que hai un, pero non sei se se pode chegar aí. Polo que se ve non podo pasar. Dolle explosión de mestra Nover. Bueno, antes de entrar aquí quero falar ca xente. Aquí todo o mundo opina, pero nadie actúa para salvar a árbore. A solución é investigar como plantar novos árbores así de grandes. O diñeiro xenerado co produto da árbore debe servir para investigar alternativas. Vamos a ver que venden na tenda. Unha medalla ao mellor. Isto que é? Comprar mapa secreto 1. Isto que é? Unha flauta por 40, non? Isto que é unha especie de sombreiro. Para que queres comprar isto se non o vas poder usar? Queres con unha chea de pluma por 30, non? Vou comprar o mapa. Unha flauta, pois sí. Hostia, parecía que baixaban demais os cartos. Ajá. Interesante mapa. Bueno, a chaqueta sería para este tío, entendo. Pero bueno, dame igual.
Igual a podo comprar, pero bueno, o farei máis tarde. Vamos ir aquí primeiro. Dollo explosión. Isto soname que hai un personaxe que despois fai precisamente eso. Non está mal, melloraches moito. Vale. Veo que non cambiaches nada dende a última vez que vin. Vale, deixame un momento que quero poñer aquí unha cousa que se me olvidou poñer. Agora. Está destalando a gran árbore máxica demasiado rápido. Pero necesitamos producir papel máxico para facer a nosa máxica. Pois este ritmo en 50 anos non quedará árbore. Vai molestar aos donos da biblioteca, eles gastan moito máis papel. Pois parece que vai para lá, Non ten moita prisa, pero parece que vai para lá. Por certo, alguén se fixou que esa grieta ten forma de vaca? É un pouco extraña, non? Pero ten forma de vaca. Tanto a grieta da parede como a da caixa. A mellor xa eran así todas as grietas, pero acabo de dar conta agora. Porque ten como unha forma de vaca. Colocar o papel explosivo non é tan fácil, hai que saber en que punto poñelo. Ola, viñemos a pedir axuda. Non oasis hai unha rocha xigante que bloquea o paso. E queres que fagamos explotar? Vou analizar o problema nun rato. E nun rato volvo. Moitas gracias, vale. Non somos un doño oficial porque dependemos de usar obxectos máxicos. A árbore máxica non é para facer papel ordinarios. E están arrasando con ele. O papel explosivo só se pode facer con madeira do árbol máxico. Vale. Antes de aplicar é importante ler a teoría. Pois está aí. Este di o mismo que antes, non? Que hai un libro e un manual sobre como colocar explosivos. Este libro explica de que está composto o papel máxico. É un libro sobre pirotecnia. Un manual sobre como colocar explosivos. É un... Xa se repite. A ver, escoitase música. Fai anos solo se aproveitaba ou hai, bueno, aquí xa non sei. Hai 20 anos solo se aproveitaba o 20% da madeira talada. Agora chegamos casi ao 95%. Mori, mori, mori. Cando non quede árbore xa buscaremos outro bonde de papel máis claro. Bueno, a música non parece que veña de aquí. O día que aparezca un medio mellor falaremos máis del para que non nos supere. Non supere. Se fixeches algo malo tes a opción de pagar para que non fagamos a noticia. Hostia puta. Os que se queixan de que talamos árboles son os primeiros en comprar o periódico. Lol. Se dúas persoas pelean diremos que foi un conflito entre bandas perigosas. Se non sucedese nada, terei que inventar algún conflito. Típico. A ver de onde ven esa música. Aquí temos isto, por certo. Ola, xoves, queredes algo? Oye, pois se me deras un aluguer aquí estaría ben. Non podemos prescindir do papel os libros e os periódicos, mantéñanos informados. Parece que ven desta árbore, a música. Un libro
Un árbol así tarda miles de anos en crecer. Nos en nada habrémoslo consumido. Vale. E aquí... Bueno, estas casas son boas insonorizando, porque cando entras nelas a música de fora non se escoita. Eu quería ter unha habitación así. Isto soname. Hostia, un libro de Purella, que bueno. Bueno, Purella, ou si, chamase Purella, xa non sei. É un xogo de Alba Malle. Quenes sodes e que facedes na miña casa? Porque está todo cheo de xogos. Oh my god. Como sabes o que é un videoxogo? Así que viñechedes da terra en busca de vosos pais. E ti por que estás aquí? Digamos que estaba farto do noso mundo e encontrei unha mellor vida aquí. Fixeches o teu propio portal. Así, O normal. O normal. Aquí está o intermedio, tipo anime. Molaría que puxera un anuncio en plan parodia. Aí vai o Micho. Onde está a sección de Maixa prohibida? Hostia, e agora chamase Neko e todo. Maixa prohibida, isto que é? Harry Potter. Non me preguntes por libros que non sei nada. Está ben o fulano. Ese fulano... Hostia, pero este tío está forrado. $9.999 de cartos. A ver. Aquí está, a ver se encontro o que busco. Que casualidade, agora dúas persoas aí falando. Non os dades conta da cantidad de papel que gastades. A gran árbore máxica está cada vez máis delgada. Pero a radiación de emprego permite gastar, verdade? Nós queremos o mesmo trato. What? Esperad un momento. O meu padre biolóxico estaba tan absorbido polo traballo que olvidou que tiña unha familia. Estáme salindo aquí un aviso de sobrecarga ao codificar. Non sei se se está afectando ao stream ou á grabación, porque estou facendo a grabación, pero non sei se está afectando. Vamos a ver se non pasa ningunha movida, porque xa me estou temendo peor. Vale. Pois eu sufrí un secuestro de pequena e para colmo agora a miña irmán desapareceu. What the fuck? Están competindo para ver quen sufreu máis problemas. É un clásico. Deberíamos ir ao dolle a ver se a mestra volveu. Que xa vos ides. Tiña ganas de charlar un pouco máis con vos. É o típico xogo no que vas a unha feria e acabas viaxando no tempo. Esta serie trata dun rapaz que non quere subirse a un robot xigante. Esta serie vai dun detective que lanza dardos á nuca dun señor con bigote. Unha referencia a Detective Conan. Esta non sei a quen se refiere. Este supoño que é unha referencia a Evangelion. Este o da feria que baixa no tempo, non sei se refiere a Regreso ao Futuro ou a un anime. Unha serie onde
Si comes fruta non podes nadar. Dache un corte de digestión. Referencia a One Piece. A One Piece, non a One Piece. É un videoxogo cheo de vagos que necesitan axuda dunhas mans gigantes blancas. Supoño que é a referencia a Golden Sun. Está bastante. Unha serie sobre homes musculosos facendo poses extrañas de yoyos. E de feito aí parece que se ve como unha miniatura que recorda a cuarta temporada, a Yosuke. Dame a sensación de que é de yoyos. A verdade é que están guapos estos guiños, Mira, aquí hai un portal que vai o sea, saca a corriente da Terra, polo que parece. Porque claro, neste mundo en principio non hai corriente. Que cachondo, fulano este. Hostia puta. Que bueno. Espero que nos volvamos a ver. Pues, seguramente. Bueno, vemos aí a lúa, que non sei que lle pasa, que ten como unha sombra aí, por boca. Ah, claro, porque debe de facer sombra ao planeta plano este. Xa é suficiente, xa está suficientemente oscuro. Estades listos? Si, xa o temos todo. Pois subamos ao árbore. Vale. Bueno, esta casa creo que xa estiven e non había nada. Camiño ao árbol máxico. Vale. Aquí hai que usar a habilidade da rapaza para empuxar isto. E aí están os amigos. ¡Hostia! Xa está feito, xa íamos daqui. Boa, vai aliada, pero se yo uso vento igual prendo máis lume. Hai que... Temos que pedir axuda. Creo que pode falar co meu bastón ou facer que prenda máis. Uf, menos mal. Menos mal que non se propagou. Aprovechaches para respirar. Non é o mesmo. Non hai tempo que perder. Temos que contar a xente do traxe. Vale. Non vou a mentir, é moi sospechoso ver alguén correndo entre os árboles pola noite. Oh. Alto aí, quenes sodes e por que corredes? Oh, shit. Vamos a ver se os pillamos aí. Somos desgraciados. En que momento unha empresa de telefonía pon a encender bosques? Coñeces a empresa? Como os soniches vir desde a terra? Por que os dedicades a ir por povos causando destrozos? Un momento, que pasou co lume? Apagámoslo a tempo. Agora que facemos? Non podemos sair do pobo. Creo que hai outra saída ao sur.
está pasando? Vale. ¡Hombre! ¿Qué hay, Nati? Qué raro. Bueno, raro, iba a decir que raro estas horas, pero raro que estas horas son eu, pero bueno. Gracias por pasar de aí, ben vida. Estou aquí hoxe facendo hora inusual. Hostia, vai a zona máis chunga. Non hai saída, de quen foi a idea? Non poderemos regresar a base a tempo. Menudo problema, que hora é? Hostia, a hora de recibir unha paliza. É a hora da malleira, como dicía a cousa. Deixai de actuar con violencia, solo nos trae problemas. Pero se intentaron incendiar o bosque. Oh! Non vos acerquedes ou disparamos. Volvéchedes vos tolos. Estos son os da empresa que mencionachedes antes. Deixádenos sair da cidade e non vos faremos dano. Por encima do meu cadáver. Hostia, o chaval é atrevido. Vale. Aquí, protéxenos coa túa maxia, nos faremos o resto. É que se supón que vai facer. Aquí pode facer maxia, pero non viña da terra. Eu pensaba que estaba usando un obxeto máxico. Como se supón que lle vou axudar? Que podo parar as balas xa? Non creo. Pero sí que pode. A ver, anda, sen medo. Pois é verdade, se se chama Nati é normal que se moleste porque lle chame Natalia. Aí eu vai. Toma. Unha vai explosión fai cunha bala, Aí non me quedou o corazón. Ui. Mataron ao Micho. Ala vai. Hai que volver a empezar. Están todos tocaos. Isto que merda de timo é. Ao principio estaban comendo esas balas todas. É o carallo. É o carallo. Por non está Gabi, é o carallo. Home, se puxera Almo no teu DNI, o teu nombre sería Almo, non Almudena. Por moito que sea unha especie de digamos, de versión breve.
Vamos a ver se ahora non a lío. Vale, a vida volve a estar ao máximo, aunque este xa o tocaron. Joder, esa última bala non lle tiña que haber dado. Pero que fai o fulano, tío? Aí está. Ahora creo que teño que ir polo outro lado. Joder, merda. O bicho creo que non ten moita vida. Se acaba de recibir polo menos unha bala. Aí vai o fulano, dalle unha hostia ahora. Escapa. Ahora vai o Micho. Pensei que iba a ser máis fácil, Este non recarga nunca. Cago en Buda, tío. Joder, tío, en serio esa bala lle dou? Como podo saber a vida que lle quedan aos demais? Hostia puta, que acabo de liar. Buah, acabo de cagala. Estirareime cando... Bueno, se mata. Por que lle dou esa bala se estaba dentro da aura? En serio, tío. En serio, tío, isto non ten puto sentido. A ver, que me vou estirar. Calmo que... Almo no. Nati quere que me estire. Xa me estirei. Agora teño que contar un chiste, en serio. Estírome... Bueno, completado. Bueno, teño que abrir a páxina de chistes, como o meu repertorio xa está agotado. Bueno, acabo de ver un chiste que é tan malo que non penso lelo. Es un trabalén. Bueno, no. Pa qué? Pues no. Trabalingües nada. Xa se me traba a veces sin necesidade de ler un trabalingües pa máis. Nada, o outro chiste xo quitei, xa non sei como era. A ver, vou ler este e máis outro, porque este é moi corto e moi malo. Ainda, a mellor compite co anterior, pero bueno. Cal é o lápiz que mata? Cal é o lápiz que mata? Creo que é bastante fácil de saber. O lápiz que mata. Lapistola. Joder. Cada 5 minutos atropellan a un home en Barcelona. Imagínate como está o pobre home. A ver, vou ler este sin saber se é bo ou malo, Estánlle dando $1 millón de dólares ao que cruce un lago cheo de cocodrilos, non? Un home decide que se vai a tirar e cando se tira, cómeno os cocodrilos. O segundo que decide facer o mesmo, tírase e tamén o comen os cocodrilos. De repente cae un home á agua, cruza o lago, gana o millón
E cando lle preguntan como tuvo o valor de tirarse se os cocodrilos se comeran a 2 personas, o home di: Donde está o que me empuxou? Moi malo, pero está bien. Está bien, está bien, está bien. Mira, vou vos dicir outro extra, mira, para que vexades. Un home encóntrase na absoluta miseria e cando en plena selva amazónica ve un cartel, di: necesitamos un empleado para a tala de árbores. Si ben o tipo non tiña nin a máis remota idea de como facer ese traballo, pideu falar co xefe do persoal. E o xefe do persoal preguntoulle: ten vostede experiencia en este tipo de traballo? Por suposto, señor, toda a vida talei árbores. Bueno, dígame entón, donde traballou? Pois no Sáhara. No Sáhara, pero se aí non hai, se aí só hai deserto, agora non te jodes, sabemos co que nos custou talalo. Vale, xa está, viña, xa está. Contei creo que 4 chistes polo menos, a base de un. A ver se agora continúo dou gañado esta mierda de prueba, porque as balas cólanse por puta aura de mierda. Vamos alá, vamos alá. Aquí, vale, sí. Outra vez o mesmo diálogo. Bañe... Bueno, aí atreveus, Bueno, aí parei as balas todas. Ui, non me deron de milagro. Vale, perfecto. Vale, acábame de dar a mí. Vale. Uf. Merda! A ver se vai o Micho darlle o puñetazo, non? Cantas veces lle teñen que dar, por favor? Aí vai o Micho. Hola, Micho! O Micho non quería ir, Vale. Me cago na puta, vou morrer eu desta vez. Me cago na puta. Onde está o Micho? Vale, deron yo ao Micho. Ui, ui, ui. Tiene que haber forma de curarse ou algo, tío. No! Pensei que me deran a min. Buah, safada. Pero o Micho creo que non lle poden dar máis veces. A ver, cantas veces ya hai que dar ao fulano? Ala. Deron yo unha inocente. Que narices facedes aquí? Vimos a ver que pasaba. Disparáronlle. E non o puiden evitar. Non quería darlle xa. Tratábase de apuntar sempre aos pés. Ni sequera iba para ele. Está morto. Isto chegou demasiado lexos, temos que detelos. Espera, a donde vas? Che disparan. Ides a pagar polo que fixestes. Que esperaban facer? Cago un dios.
explosión. Joder, vai me matar a ti. Eu non lle dañei. En serio. Isto non acabo de entender, pero supón que lle acabo de dar. Ala, estou morto. E solo queren darlle nos pés, pero... Teño que volver a empezar de todo. Ah, xa pensei. Esa bala gratuita que... Vamos a ver. Esta explosión. Pero por que non lle fai daño? Ui, Guinchu, os teus bugs aquí, Guinchu, arregla os bugs. Primeiro aviso. Vale. Hola, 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 hola. Por que non lle dá o tornado? Hola. Pois nada, morto. Hola. A veces quítalle medio corazón, outras veces quítalle corazón enteiro. Vale, gracias. Bueno, creo que esto está un pouco mal feitinho, Igual hai outra forma de combatir. Hai corazóns arriba, acabo de dar conta ahora. Bueno, non sei por que os atrae, creo que é por a medalla. Pero bueno, ahora xa está. Debía haber quitado a medalla. Esta... Daste conta que tapan os ollos cando disparan? Pero ainda así teñen máis puntería que un Stormtrooper. Bueno, vou morrer xa, vou deixar que me mate. Porque isto é ridículo. O sea, sei que hai cofres ahora aí, acabo de darme conta que hai cofres que podes romper. Pero os tornados non lle fan daño. O sea, non, ahora, tío. Eu creo que aquí debía facer arreglos Guincho, Ves, se yo poño xusto ao lado, non o daña. Se yo poño... Ou daña, pero non queda claro se o daña ou non. Porque... Vale, aí sí que o dañei. Vale, un corazón. Vale, gracias. En vez de darme corazóns, dame cartos. Me cago na puta. Dime que o dañas, por favor. Pues no, non o dañei. Teño outra vez equipada a medalla. Me cago na puta. A ver. Creo que a clave é usar ben as pedras de cobertura, pero... É jodido porque me cago en su puta madre. Que non lle estou facendo dano, creo, Vale. Hostia, o tipo. A ver, por favor, dime que lle faz daño.
que lle fixen dano ahora. A ver. Pero bueno, ti encontraste ben. Quen é o responsable que trouxe unha nena aquí? Oh my god. Vai explotar ou que? Menudo poder ten. Hasta unha nena desa edade é máis forte que a mí. Sou un desastre. Cando me enfrento a un problema fallo 99% das veces. Recordas a min de xoven, pero que crees que ocurriría se non te enfrentas a un problema? En ese caso, fallarei a 100% das veces. Tes razón, se os meus líos están empleando para deter esa xente, ainda que a miña axuda sea miña, seguro que algo podo facer. Oh. E agora este que vai facer? Bichiños. Joder. Pues esta espada é un pouco mierda, porque se a movo tan lento. Madre mía. Tan siquiera o matara dun golpe, sabes? A ver, que me vai sacar máis bichos. Fagolle daño arrastrando a espada. Non, pareceu. Vale. Máis bichos. Au. Veña, ven aquí, ven. Fallei. Cartiño. Pero eu quero corazóns. Mi madriña, esta espada é unha puta mierda, preferiría levalo o rábano ese que tiña antes, Pero bueno. Porque vas de pobo en pobo causando problemas. Non é asunto teu, déxame salir daqui. Non hasta que me contes que estás facendo. Oh. E esa explosión, esa xente de dollo veo a axudar. Non creo, se marcharon ao oasis. Sinto moito, non me quedou máis remedio que usar o meu último recurso. Pero non durará para sempre, estou malgastando en facer dano a unha persoa. Ui, que pena. Esta noite morreu unha persoa inocente. Se houbera sido máis forte, podría haber evitado. Pinxera un vago, seguro que me animou a pesar de ser débil para non esforzarse. En realidade a xente débil acaba quedando atrás. Pobre Aki, está triste. A verdade é que me está sorprendendo así, digamos, para ben deste xogo é un pouco a historia, que pensei que iba a ser, a ver, de momento ainda é un pouco pronto, non? Pero sí que me está gustando como se está levando a historia. Como meten os chistes, como meten agora o drama este. Sí que, digamos que podría dicirse que é como máis profundo do que esperaba. Non sei se a historia tamén é todo feito por guincho, se é así ten mérito, a verdad. Non sei se por aquí se sale, se era por... Ah, mira, aquí hai un cofre.
Conseguiches 50 moedas. Máis cartiños. Solo me dou unha moeda, pero bueno. Encontraste mellor? Por favor, deixa de actuar de maneira así cando hai un conflicto. Ao menos podeche desinterrogar os traxeados. Non sabemos como se deu, pero alguén liberou a xente de Ghost. Quizáis tiñan outro compañeiro e veu a axudaros. En fin, sigamos co noso camiño. Rapaces, non vaiades selar vosa tarxeta... Non vos vaiades sin sellar a tarxeta, tal. Aquí tiña que poñer... Vamos a poñer Oasis. Sigues afectada pola batalla, espero que te recuperes pronto. Cambiarei o cartón, pero non querrás perder os outros sellos. Listo, que teñades unha boa viaxe. Cambioume o cartón. Pero por qué? Vale. Moi boas, que tal todo? Perdime algo mentre estabas fora. Os meus ollos están en Oasis, acabando de colocar os papeles explosivos. Podes ir indo, xa están acabando. Oh. Onte a árbore pudo haber sido devorada polas chamas. Houbera vos pedido quedar sin papel para o periódico. Tes razón, iso farános valorar máis os nosos recursos. A partir de agora gastaremos menos papel e reciclaremos o usado. O susto dounos unha boa lección, Xa, era broma, agora gastaremos moito máis. Ala. Fabricar papel con joder. Madre mía. Non podo quedarme aquí sabendo que hai xente da Terra causando problemas. Ven con nós, dirixímonos á súa base. Estades seguros, non vos importa? Estes papeles explosivos seránnos de moita axuda. Se non ves, levaremos pola forza. Moitas gracias, significa moito para min, espero non molestar. Pero se a nena de onte, estás mellor? Si, xa se me foi o susto. Ves como fora pudiste axudar no combate? Si, gracias polos ánimos. Vamos, Ashley, dille adeus a estes rapaces que xa nos vamos. Adeus, señores. Señores. A todo iso, que foi do home gato? Marchou esta mañá, polo visto tiña prisa. Que pena non despedirnos. Vale. Habrá algunha cousa escondida por aquí? Non ten pinta, pero bueno. O que si, hai cofres aquí que debía buscar, ao mellor. De feito, que vou aproveitar antes de marchar de aquí ao final vou comprar isto. Queres comprar unha explosión en este tren? Non sei para que sirve eso, pero bueno. Oh, está bien.
Non se supón que equipe este. É porque cae máis a modo. O sea, como máis lixeira ao caer. Está ben. Pensei que cambiaba a estética da chaqueta e resulta que non. E bueno, había unha flauta tamén, que non sei se a podo comprar, porque... Bueno, non, ao final non está. Me vine a comprar xa. Nin idea. Non me entero de nada. Bueno, vamos alá. Non sei se buscar os cofres, como decía. No, aquí non parece que haxa unha salida. Espera. Aquí hai como... Non parecíame... No, nada. Vale. Pareceu un. Pero un dos cofres estaba aquí á esquerda, pero non sei por onde se entra para chegar a él. Creo que é ca explosión. Usando este. Un punto de medalla. Oh. Vale, eso é bom. Esta caixa romperá. Sí, pero non pasa nada. Vamos a echar de aquí. Vou mirar por aquí abaixo a ver se está o seguinte cofre. Aquí non parece que haxa nada. Mira, aquí está. Vale. 20 moedas. Pois xa están os 3 cofres. E despois, non sei se aquí hai cofres tamén. Non hai cofres. Pois podemos marchar daqui logo. E agora vamos cara ao oeste. Por onde viñamos. Ahora podemos ir ao... sitio na pedra esa, a ver se non alían ca explosión, porque hoxe estou vendo que a van a liar. A puxaron, hai varios papeles grandes. Todos os que vinxedes pedir axuda pola rocha, verdade? Danos un rato máis para acabar de facer cálculos e xa poderedes cruzar. Co sol que fai aquí, consello vos botar unha cesta na pousada. Vale. Pois vou ir á pousada logo. Vamos aquí. Bebidas a pasar do Asia. Unha habitación 20 tal, vale. Debe poñela aquí. Que ahora me está dando o que acabas de facer. Pero mentres ten todos os sellos xa sirve, supoño. E
Enhoraboa, vedes xa todas as calles da tarxeta. Agora mismo vou pedir o premio. A vosa habitación é a número 001. En canto salgades o premio estará aquí esperando. Vale. A 001, joder. Quintiga, cal será o premio por encher a tarxeta? Se queres, xe dixo. Xa sabes que formo parte da APM. Non fagas spoilers. Emocionades vos por nada, será típico dunha noite gratis. Non é eso, é algo físimo que nos será moi útil na viaxe. A ver se nos axuda a chegar antes a base de Ghost. Sigo sin entender por que se dedican a causar problemas alá donde van. Estou seguro que o meu pai non é como eles. Eu non estou segura de nada. En fin, xa veremos. Será mellor que descansemos un rato. Vale. Mima, cacho de estello aí. Hostia, recordos aquí do chaval, un flashback. Que é isto? Debo estar soñando. Mírame, son eu de pequeno. Ai, ves en terceira persoa. Pero onde estou? Quen é esa nena coa que estou xogando? Se agora ten flashbacks mostrando algo alternativo, ollo. Xa estamos todos en marcha. Vamos a ver que nos dan aí. Hostia, unha caixa. Boas tardes, o vosso premio está na caixa. Mientras tanto, joder, a intriga, agora por saber o que hai na caixa. Oh, un templo. Ghost. Silver, o periódico de Fargo di que os nosos empleados están creando conflictos. Podes explicarme que ocorreu? Os habitantes de Fargo actúan de maneira violenta con xente extraña. Está nos costando moito dialogar con eles. Xa vexo. Que podemos facer? Non te preocupes, está todo baixo control. Contratei uns magos locais para que nos boten unha man. Presidente Goldman, tes visita. Hostia. Vai aquí, non? Oh my god. Ese da gorra hasta recorda a Ash Ketchum, tío. E os outros a menos son guiños tamén. Que pretende conseguir a empresa Ghost causando problemas alá donde vai. E quenes serán os magos que acaba de contratar. Pero o máis importante, quen habrá dentro da caixa da APM. ¡No! ¡No! ¡No me jodas, Guinchu! ¡No! Ah, ya pensé que... ¡Qué cabrón, tío! ¡Qué cabrón, tío! ¡Hostia puta! ¡Qué cabrón, tío! ¡Qué cabrón, tío! ¡Qué puto cabrón, tío! ¡Qué puto cabrón, tío! Esto sí que no me esperaba, tío. Puto guincho troll, tío. ¡Qué puto trollazo, tío! Non vas poder abrir a caixa hasta que o xogo actualice gratis co próximo episodio. Esperamos que esta primeira parte fora do teu agrado. Buah, tío, puto guincho, tío. Puto guincho, como aliou, Está ben feita, a trampa.
En fin. O sea, de momento non podo pasar daqui, entendo. Cajo na mal que o pareu. Que cabros. A verdade que non me esperaba isto, pero bueno. Quero dicir, non me esperaba que acabase así facendo esta troleada. A ver, non é que acabase, o xogo está como, digamos, en modo early access. Quere dicir que sí que está disponible o primeiro episodio. Este é o primeiro episodio de supostamente 6. Que pasa? De momento só está disponible o primeiro episodio, pero unha vez que compras o xogo, a medida que van salindo os seguintes episodios, non tens que pagar nada máis por eles. De feito, xa comentei varias veces que é posible que cando estén disponibles os seguintes episodios o xogo encareza. Non é fixo, pero é probable. De forma que aqueles que compraron o xogo agora por confiar, digamos, en Guincho ou por confiar nele e tal, pois levanse eso, non? De xogar, de pagar menos. Pero bueno, tampouco me extrañaría que o xogo acabase tendo unha rebaixa en Steam e valese menos do que vale agora. Está agora a 12 euros, pois o mellor nunha rebaixa de Steam pode baixar a 9 ou pode baixar a menos. Pero sí, digamos que de momento acaba aquí o xogo. Pois non hai máis de momento hasta que saque unha actualización. Digamos que non sei cantos meses poden ser. A ver, o primeiro día xa comentei que eu escoitara. Aquí creo que podemos salir pulsando X. Bueno, X, pulsando escape. A ver cantas horas fixen en total. Pois non cheguei a 4 horas. É dicir, eu xa lera que o primeiro episodio levaba entre 3 e 5 horas. Pois, como vedes, non andaban, o sea, estaban acertados, non? O sea, sabendo o que tes que facer e todo, pois evidentemente vai che levar menos. Pode che levar 3 horas como moito ou así. Pero, claro, lendo todo como fun lendo eu e tal, e inda así, pois eso, 4 horiñas, pouco máis. A ver, aquí creo que non conta as veces que a mellor morrín e tal, creo que non entran dentro do... Pero bueno, que en pouco máis de 4 horas pasas o primeiro episodio, de sobra. Vou despedirme para os que vexades isto en YouTube, porque ao final sí que decido, bueno, pois eso que comentei xa na primeira parte, que vou subir estos gameplays a YouTube, para que queden ali subidos. Entón, se estades aí, os de YouTube, gracias por ver este vídeo e vémonos nun próximo.